Nada, volvemos aquí ao estudio. Nada, vou vos presentar que teño novas compañeiras. Cambiamos de hora e cambiamos de compañeiras. Teño a Carla, teño a Andrea e vamos a empezar esta nova hora. Cambiamos agora de centros educativos, cambiamos a entidades, vale? E temos con nos a Cristel de Fegerec, da Federación Galega de Enfermidades Raras. Benvida. Moitas gracias. Pois nada, empezamos con unha preguntiña. Carliña, Que nos trae desa feira este ano? preguntamos ao micro que senón nos entera a xente na casa. Que nos trae desa feira este ano? Bueno, pois, en primeiro lugar, vimos sobre todo a que nos coñezan. Nós somos Fegerec, a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas, e, bueno, como ben suxiro o seu nome, pois prestamos atención a persoas diagnosticadas dunha enfermedade rara ou que están en proceso de búsqueda de diagnóstico. Entonces, somos de ámbito autonómico, prestamos atención a toda Galicia, pero, bueno, a sede sí que é certo que a temos na Coruña. Entonces, aquí a Culler Ciencia, pois traemos varias ferramentas que axudan as persoas con unha enfermedade rara ou con unha discapacidade no seu día a día, como aplicacións que promoven a inclusión, por exemplo, tamén un lector ocular, que é un dispositivo que permite manexar a tablet, dispositivos móviles ou ordenador ca mirada, unha silla de rodas eléctrica para que os nenos, os non tan nenos, pois poidan poñerse na pel das persoas que a teñen que utilizar. Tamén traemos, por exemplo, unhas construccións dunha cadena de ADN, porque, bueno, non o dixen, pero máis da metade das enfermedades raras aparecen en idade pediátrica e teñen orixe xenético. Sí, e nada, é máis que nada pois para darnos a coñecer, que se poñan na pel das persoas con enfermidade rara ou en búsqueda de diagnóstico, que hai moitas, hai máis de 200.000 en Galicia, máis de 7.000 enfermidades coñecidas, bueno, que aínda que individualmente por cada enfermedade sexan moi poucas, en conxunto pois son moitas. Que é o que máis está gustando a xente, o que máis lle interesa? Pois o que máis lle interesa é o lector ocular, porque está moi de moda hoxe en día tamén no tema dos videoxogos, pero levado ao mundo da diversidade, da discapacidade, pois é unha ferramenta que permite o acceso a esas novas tecnoloxías, a esos teléfonos móviles, a esas tablets, a esos ordenadores que son tan fundamentales tanto para os nenos no seu colexio, para xogar e para participar no colexio, como pois no día de mañán para participar nas súas ocupacións laborais e poder buscar un traballo. E digo, vos aquí, bueno, estades como esta feira en fase de divulgación para que se vos coñeza. Como fai, pois cando alguén pois ten a casualidade de que lle toque unha enfermidade, como chega a vos? Pois pode encontrarnos na sede, que estamos ubicados no Centro Cívico de San Diego, na segunda e na terceira planta, nas redes sociais, que somos @Fegerec, ou ben buscando en Google Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas, e pode contactar con nos vía email, por teléfono ou acudindo presencialmente. Vos sodes facilitadores dentro dese proceso, non? Que é tan duro que é unha enfermidade rara, non? Xusto, que normalmente informamos, bueno, temos un programa asistencial sociosanitario, entonces entre os nosos servicios pois informamos en materia de dereitos, asesoramos, acompañamos no proceso de búsqueda de diagnóstico, prestamos atención e rehabilitación tanto física como psicolóxica e demais. Moi ben, e, bueno, aquí aparte, o sea, o voso xeito de, claro, sodes entidade privada. Sí, somos do terceiro sector. Claro, digo porque o feito de que se vos coñeza para, bueno, tamén para que as entidades, os organismos públicos se acorden de vos, en tempo de financiamento e todo iso, non? O noso pilar procuramos chegar a aqueles lugares onde a administración non pode chegar, por exemplo, por eso que máis valor lle damos é esa parte asistencial de rehabilitación, de asesoramiento, de dar información, de acompañar. Teño que decir, bueno, que eso, falaba antes con Cristel, que coñezo a Federación Fegerec eu son da zona do Salnés, por un caso que quedou bueno, pues dun veciño e contactara con vos e foi moi bonito o proceso mentras durou, pero bueno, teño que decir que ese caso deixou unha pegada fonda ali na comarca e de feito creouse unha carreira que leva o nome do neno, de Leo, que sigue, que se pode asistir e, bueno, e ten unha
nun pobo que son menos de 5.000 habitantes, bueno, participan máis de 2.000 persoas, o cal quere decir, bueno, a importancia de que se dé visibilidade a este tipo de enfermidades, verdade? Xusto, porque despois detrás de cada enfermidade hai un nome, hai unha historia, e a verdade é que o caso de Leo deixou unha pisada moi fonda en Fegrec, igual que o de todas as persoas que nos chegan, que bueno, que é moi importante. E bueno, aproveitando tamén que aquí hai moitos centros educativos, outra das cousas que tamén realizamos desde Fegrec é que realizamos dinámicas de visibilización nos diferentes centros educativos de toda Galicia. Entonces, en todas as etapas educativas, desde infantil, primaria, hasta na ESO e bacharelato, tamén en cursos de FP. Son totalmente gratuitas, e nada, o noso obxectivo é divulgar o que son as enfermedades raras, o proceso de búsqueda de diagnóstico, quen somos, o que facemos, en caso de que alguén se vexa nesa situación, que nos coñeza e que sepa que pode contar con vos ou nós. E se alguén está interesada nelas, que se ben, pois tomamos nota, claro que sí. Bueno, ti tes a túa tarxetiña de... No, pois tens que conseguila, porque hai que pasar para conseguir e conseguir un agasallo antes de marchar daqui. Pois genial. Moitísimas grazas, Cristel. Moitas gracias a vos pola oportunidade. Gracias. Hasta logo. Roberto.